Hai pouco percebe, pero de calidade. Este é o balance que fan os percebeiros da Confraría da Guiño que iniciaron hoxe a campaña deste preciado crustáceo, que alcanzou os 129 euros o quilo na subasta. Con a dar a volta da esquina, os percebeiros da Confraría da Guiño comezaron a campaña extractiva do crustáceo. As primeiras impresións non invitan a ser positivos, xa que a pesar de cubrir os cupos de 5 kg por persoa, os mariscadores viron pouco percebe, aínda que sí que é de calidade. Osa ser a marea moi boa, mas estar calma e marchan foi boa, pero non hai moita cantidade, a calidade é boa, pero a cantidade, bueno, non hai moita, hai menos que outros anos. Pero bueno, os exemplares os van a ser bons, porque claro, ser as mareas grandes e o mar de Isar, van a ser boas, esperamos solo que o precio acompañe, se é un bo precio, e a ver como vai ser indo. Bah, percebe moi pouco, pero bueno, tomouse o tope susto. Hai unhas zonas que ten un pouco máis que outras, e outras que moi, moi pouco. Se xa foi unha seca boa, con mar boa, e tampouco se quitou o percebe de moita calidad, non? O Padro Maior sinalou que o bo tempo facilitou a selección do percebe, pero remarcou a súa escaseza. Hai moi pouco, pero bueno, o primeiro día ben porque realmente é o primeiro día. E ademais disso, pois se donos moito tempo, o mar é bastante chan, prácticamente chan, poucos días vamos a encontrar como adeus a ir ahora no inverno. E do resto tamén unha boa marea, pero claro, percebe, lamentablemente, temos moi pouco. Temos moi pouco, o que pasa que a calidade é boa porque tamén hoxe é un día que bueno, que te podes parar un pouco, ao ser o mar bastante chan, e entonces claro, para este coño se percebe de mellor seleccionado. Pero vemos pouco, tanto mediano e pequeno, ou seja, o que vai a vir para grande, como tamén o grande, vemos pouco, moi pouco. Santa María apuntou varias razóns que explican esta falta de produto nas pedras. Podemos fundamentar en varias explicacións, pero bueno, realmente hai pouco porque xa no resto da costa, para norte, pois xa se está detectando que hai pouco percebe. Unha porque quedan as pedras un pouco limpas demais, outra porque algo pasa, climaticamente ou algo das temperaturas das águas, o que sea, e depois que tamén sempre hai xente que se adianta e que os colle antes, lógicamente. Estamos falando de que sempre vai haber xente que roube e que colla, pero con todo eso podemos juntarlo con moitas condicións, condicións de que hai anos que cría máis ou menos, de que petaran as pedras un poquinho antes de abrir, de que tamén a misilla, tamén o ir tanto máis a misilla, pois que queda un pouco máis limpas as pedras, e despois estacionalmente tamén, de que non axudaron ao mellor os tempos, claro. Os percebeiros non auguran unha boa campaña en canto a cantidade, pero esperan que os prezos do produto en lonxa sexan bons. A expectativa non haber moito, esperamos que vala. Os quizás, a ver, esperemos que vala ben, pero a ver, se non foron outros cofradías, como a ser o Marbó, sempre van a máis cofradías. Non moi boas. A ver, se os precios axudan un pouco, nada, hai que tirar así. Polo de agora, os percebeiros sairán a traballar as concesións de Sálvora, Sagres, Bío e Tenoro un día a semana. A súa intención é chegar ao Nadal con percebe de calidade para competir e alcanzar bons prezos. Este ano é bastante peor que os anos atrás. Vamos a facer como sempre, tirando para adiante pouco a pouco, regulando un pouquinho os días, según o tempo e máis según o que nos quede, e según o precio tamén. Vamos a ir barajando pouco a pouco, regulando o que é os días e máis o que é a extracción, claro. Hoxe comercializáronse na lonxa da Guiño en torno a 700 kilos de percebe. Na primeira parada da poxa, o quilo foi a 129 euros, na segunda a 123 o quilo e a terceira a 115 euros o quilo.